La organización política Podemos elige su secretario xeral para Galicia. Y el anuncio se realiza desde la bellísima ciudad de Zaragoza. Bueno, pues singularidades de la nueva política. Gonzalo Caballero, muy buenas noches. ¿Te imaginas al PSDG anunciando el nombre de su secretario xeral desde Sevilla, por ejemplo? Bueno, la imaginación es infinita y no tiene límites. Es decir, que no tenía noticia, había leído la noticia de quién había sido la persona electa, pero no tenía ninguna noticia de cómo había sido el proceso. Son procesos telemáticos y esto debe ser la nueva política. Bueno, pero quiero decir que es el secretario de organización, que en este caso es Pablo Echenique, que como está en Zaragoza consideran que es el lugar desde el que se tiene que comunicar el nombre de la nueva secretaria xeral de Podemos, que efectivamente es Carmen Santos. Manolo Lago, moi boa noite. É normal isto? Ou é descoñecer absolutamente por parte de Podemos cal é a realidade deste país? Primeiro unha broma, non? É mellor Zaragoza que Madrid, non? Parece que... Pero que tes algo contra Madrid? Madrid significa, non? O centralismo político. Digamos, Zaragoza ou Logroño, que se informe desde aí, pois parece que forma parte de algo difuso, non? Más en serio, non? En termos políticos, evidentemente, non? Quero decir, Podemos Galicia ten que ter a estructura, a capacidade política, a capacidade organizativa de ser eles os que protagonicen dende o seu discurso político a súa organización, a elección dos seus dirixentes, das súas dirixentes e tamén a expresión pública deso. Así, pois ao seu que tiña que salir era o presidente da Xestora de Galicia, Buitrón, e ao seu lado tiña que estar Carmen Santos dando explicacións. Carmen Santos vai estar enseguidiña con nós, falaremos con ela dende a delegación de Vigo. Jorge González Gurriara, moi buenas noches. Muy buenas Acabamos noches. de hablar de Benposta y sé que tienes ganas de hacer alguna postilla a la intensidad que acabamos de vivir. Dos cosas, una sobre Benposta y otra sobre lo que acabas de preguntar. Solo de Benposta, la verdad es que la entrevista maravillosa, pero me hubiera incluso gustado estar a mí, porque yo tuve la oportunidad de vivir toda la etapa inicial, la puesta en marcha de la Ciudad de los Muchachos. El cura Silva, fuimos muy amigos. Y yo, desde luego, aprovecho que ha habido la entrevista y reivindicar, sinceramente, por todas mis vivencias junto al padre Silva, el reconocimiento. A pesar de errores, a lo mejor, de última hora, el reconocimiento, sin duda alguna, total y absoluto a una obra inédita en el mundo, hasta el padre Silva, y que la han oscurecido todos, lo cual... Entre ellos me siento yo culpable y lo reivindico. Y déjame decir una cosa respecto a Podemos. No, simplemente apostillar, que creo que ha quedado clara esa sensación por parte de Jesús Silva, del exalumno del padre Silva, esa amargura que destilan estos momentos como consecuencia de lo que ha sucedido con la obra de su tío. Y es verdad, se hicieron cosas en Ourense en aquellos años que no se habían hecho en el mundo. Me quedo con aquel titular que ya dábamos. En Ourense estaba la única escuela de circo que había en Europa, a excepción de Moscú. Había una en Moscú y la otra estaba en Ourense, con una concepción del circo sin animales, bueno, del que después bebieron experimentos tan exitosos como pues el Circo del Sol. Yo te puedo contar de la etapa del cura con la Otro moto, día, porque creo que quieras. los de Ourense, cuando nos ponemos a hablar de nuestras ourensanías, no paramos. Déjame decir una cosa del tema de Podemos. Este anuncio de Echenique desde Zaragoza, con todo mi respeto hacia el nuevo secretario de organización, es una evidencia más de que dentro de este amalgama que se ha montado en Galicia y que ha sido abrirle la puerta a Podemos gratuitamente con la complicidad fundamental de Beiras, es una demostración palpable del desprecio que Podemos hasta ahora ha tenido para con Galicia, a diferencia de Valencia, Cataluña y el País Vasco. Es lamentable, pero ellos son los culpables. Bueno, enseguida decía cómo vamos a escuchar a Carmen Santos, a ver qué punto de vista tiene sobre eso también. Julio Sequeiros, completos saludos, muy buenas noches. Hola, buenas noches. ¿Alguna sensación con respecto a este asunto? Brevemente, por favor. Pues mira, cuando es el tema de reivindicar el derecho a decidir, no pinta nada Galicia, se reivindica únicamente para el caso de Cataluña y el País Vasco. Se prometió un grupo parlamentario que después resulta que no hubo. Y Podemos, ¿dónde? En Marea.
o sea, pero el papel de Podemos. La fue- mezcla- Un momento, por mezcla es favor, que es que cuestión. tengo la invitada esperando, por favor. decía, a y ver. ahora nos enteramos desde Zaragoza quien ganó las elecciones en Podemos en Galicia, ¿no? Bueno, como decía, enseguida le vamos a preguntar a Carmen Santos por esta peculiaridad del proceso de primarias, comunicado, como ya hemos venido diciendo, desde Zaragoza. Se ha hablado en las últimas horas del proceso. El primero en hacerlo, efectivamente, fue Pablo Echenique, desde la capital Maña. Vamos a escucharlo y después continuamos hablando. La candidatura más votada, la candidata más votada es Carmen Santos Queiruga, de la candidatura Un Mar de Xente, que ha obtenido 1.214 votos, lo cual corresponde a un 41,14% de los votos válidos, de los votos emitidos no en blanco. Carmen Santos, muy buenas noches. Hola, boas noites. Bueno, antes de nada, noraboa, porque finalmente foi vostede a gañadora, e a primeira pregunta ten que ver con isto. Que lle parece que o seu nome fora comunicado á opinión pública dende Zaragoza? Pois eu non entendo que desperta tanto de raro que se comunique dende Zaragoza o noso secretario de organización o que o resultado dunha votación cando todas as votacións de Podemos se transmitiron dende Madrid, distintos compañeiros, antes era Sergio Pascual, o anterior secretario de organización, e creo que estamos focalizando algo que non nos interesa, a ciudadanía non lle interesa, porque para Podemos de Galicia estaban desexando comunicar esta boa nova de que este proceso saleu tamén. A verdade é que me chama moita atención que estén focalizando a información niso, porque realmente non ten ningún sentido. Pero de verdad que lle chama a atención, poñamos outro exemplo, imaginemos o exemplo a pregunta que lle facía Gonzalo Caballero, imaginemos que o PSDG elixe novo secretario xeral e acaba comunicándose o nome do gañador dende Valencia. Sería raro. Sincera, Pablo Echenique é unha persoa que ten un cargo público e outras responsabilidades en Podemos Aragón, e cos medios telemáticos actuais e de audiovisuais se pode comunicar perfectamente ás persoas, aínda que estén en calquer punta de España ou case do mundo. É habitual na administración ou nas empresas facer comunicacións e facer entrevistas e facer reunións vía Skype ou vía telemática. Pero, o que a mellor é que se deben de adaptar os vellos partidos ás novas tecnoloxías, que creo que están un pouco obsoletos. Claro, pero cree que simplemente é unha cuestión de comunicación, porque hai quen interpreta que non, que hai especificidades que hai que respetar en determinados territorios. Non hai ninguna especificidade, non é menos importante Galicia porque o noso compañeiro Pablo Echenique de a comunicación do resultado das primarias dende Aragón ou sexa dende as Canarias, e que é unha cosa totalmente intrascendente que de querer desviar a atención nun momento super alegre para nós, donde como organización estamos reforzados, donde levamos un día super bonito, alegres, non vamos a poñer atención en algo que non ten importancia ninguna. Pero Podemos Galicia é o mesmo que Podemos Aragón ou que Podemos Andalucía? Podemos Galicia e Podemos Galicia. Claro, pero non é máis. Podemos Galicia ten a súa propia estrutura e vai a ter o seu programa electoral propio, respetando a idiosincrasia propia de Galicia, que é o que importa, resolver os problemas dos galegos e galegas e poder axudar a cidadanía a empoderarse e poder resolver as súas necesidades. E que de onde comuniquen os nosos dirixentes as comunicacións de Podemos, de verdade, é que é un pouco rizar o rizo no absurdo. No, quero, a ver, unha das cousas, unha das lupas que ten encima Podemos precisamente ten que ver con isto, cunha concepción do Estado determinada que non coincide con outras concepcións que son igual de lexítimas, unhas que outras. A concepción de Estado ten que ver dende onde comunican... Bueno, non, é unha anécdota, primarias. efectivamente, pero moita xente, seguro que vostede hoxe, non sei se tivo ocasión de consultar as redes sociais, pero había moita xente que estaba sorprendida por este feito, que efectivamente é unha cuestión de comunicación, nada máis. Falaba vostede das especificidades de Galicia. Cales serían, segundo vostede? Bueno, pois nós temos, por exemplo, uns sectores productivos propios que temos que coidar e que temos que darlle a resposta ás súas necesidades. Por exemplo, temos agora un problema moi grande cos mariñeiros do cerco e ca flota en xeral co tema das cotas, que é totalmente diferente, por exemplo, aos problemas que poden ter os valencianos, ou que poden ter os murcianos ou os mariñeiros de Cádiz. Porque nós temos a nosa propia problemática. O mismo pasa cos gandeiros, o mismo pasa co tema das enerxías, o mismo pasa co sector forestal. Nós temos un montón de problemas, un tipo de emprego
vinculado ao sector primario, diferente ao resto das comunidades e de nacionalidades históricas que compoñen o Estado español, que temos que tratar dunha maneira diferenciada. Para iso hai que Despois, profundizar, por exemplo, no autogoberno, quero decir, hai que pedir máis competencias a Madrid. Eu creo que, sobre todo, que hai que desenrolar que se executen as que temos ben, porque non está pasando. E unha cousa é que non se escoite ben a voz de Galicia, porque, de feito, os mariñeiros do cerco sempre se queixan que Núñez Feijóo nos está defendendo diante do goberno central, que é o que ten a potestade, é por poñer un exemplo, do reparto das cotas, e tampouco teñen forza no goberno central para darlle voz o que é na Unión Europea, co cal, nos o que entendemos é que Podemos Galicia teñe que poñer voz, por exemplo, a eses mariñeiros do cerco, ou teñe que poñer voz aos gandeiros, que tamén teñen un problema cas súas cotas, ou teñe que poñer voz ao persoal da Sanidade de Vigo, que está sufrindo un ataque bestial por parte do Partido Popular, está privatizando a sanidade en Galicia, sobre todo nesta área sanitaria, e que está precarizando o servicio, e isto é moi diferente, ao mellor, ao problema en Cataluña cas súas cuestións. Esta é unha cuestión nosa da sanidade galega. Señora Santos, nas últimas horas ten recibido chamadas de Íñigo Errejón ou de Pablo Iglesias? Esta mañá me escribiron todos, en concreto me chamaron compañeros como Pablo Echenique, Pablo Iglesias, Carolina, todos estuveron comentando conmigo o resultado, na medida que podían, uns podían falar, outros non. Sí. Pero mensaxes e felicitacións durante todo o día, nada, estamos todos moi contentos. Cal foi a felicitación que máis ilusión lle fixo ou a mensaxe que se quere quedar? Bueno, eu en concreto ca de Carolina Vescansa, porque ela é a política máis relevante en Galicia neste momento para Podemos, porque ela é daqui, entonces eu é da que máis me fixo ilusión, porque ela de feito é a que máis está pendiente, ten máis sensibilidade con nós, aparte de Pablo, que Pablo ten moita sensibilidade con Galicia, está moi vinculado con nós dende a súa etapa con AGE, cando estuvo traballando aquí, para a campaña, sí. Para a campaña, entón para eles é un lugar precisamente todo o contrario que están dicindo, que para eles é un lugar super importante por esa vinculación emocional que teñen con Galicia. E Íñigo Errejón, que me falta na lista? Mandoume unha mensaxe tamén felicitándome, moi ben con el. Bueno, dixo nas últimas horas que se propón a partir de agora, xa como elexida polas bases de Podemos, reconstruir todos xuntos o partido. Estaba roto Podemos? Bueno, non estaba roto, pero sí que estaba pasando un mal momento. Creo que negalo non é querer reconocer a realidade. Eu creo que temos que ter autocrítica, que temos que ser sinceros, pasamos un momento duro, pero que se resolve moi ben e que, de feito, xa na campaña, con todo o percorrido que fixemos antes do período de eleccións, xa durante a campaña, por todos os círculos, falando con todos os compañeros e toda a militancia, está habendo un rexurdir e, de feito, xa adiantamos moito traballo, porque xa solamente co programa a facer os partícipes da nosa candidatura, pois hai un momento de moita ilusión e alegría ahora mesmo en Galicia. Dixo tamén que pretende que se recupere a ilusión. Por que a perderan? Por que a perderan a ilusión? Bueno, porque se fixeron algunhas cosas que, ao mellor, a nivel interno non sentaron ben. Entón, bueno, pois hai que un poquinho... Isto pasa en todas as organizacións. Está pasando agora mesmo no Partido Socialista, con este momento de tensión que teñen hai unha diferencia que entre Susana Díaz e Pedro Sánchez. Podemos ten 2 anos de vida, quero dicir, hai unha pequena diferencia. Efectivamente, co cal o noso aínda ten máis xustificación, porque, queiras ou non, estamos un pouco coñecéndonos e adaptándonos un poquinho uns aos outros. Entón, é lóxico que, bueno, que temos que ir pulindo as eivas e os pequenos erros que temos por inexperiencia, que a día de hoxe, 2 anos despois, os temos moi detectados e que é moito máis doado dar continuidade ao traballo, que xa se fixo ben, simplemente correxir as pequenas desavenencias ou os pequenos conflitos de entendemento que tivemos e que vai a ser doado tirar para diante. Déixeme que fagamos un pequeno inciso porque está a nosa compañera Marina Caregato aquí, que estivo pendente de todo este proceso no que leva inmerso Podemos nas últimas semanas, para resumir un pouco como foi esa participación, Marina. Sí, empezamos a andar con el titular. Nuestra entrevistada, Carmen Santos, es la nueva secretaria xeral de Podemos aquí en Galicia. Ella superó en
en votos en las últimas elecciones a Breogán Riobó, el anterior secretario xeral, y también a Ángela Rodríguez, la candidata que entonces era la apoyada por el partido. Pero vamos a ver los resultados uno a uno. Carmen Santos consiguió el 41% de los apoyos, le votaron 1.214 militantes de Podemos. Galicia, Ángela Rodríguez, también conocida como PAN, recibió el 39% de los apoyos, 1.162 votos. Recordamos que Pablo Iglesias había apoyado a esta candidata. El tercero es Breogán Riobó, 19%, solo el 19% de los resultados y 575 votos. De hecho, el grupo que apoyaba a Breogán Riobó, Bases Podemos, se llamaba, ha anunciado hoy su disolución, ha dicho que da un paso atrás para dejar que la nueva secretaria xeral gobierne de forma libre. Decíamos que entre los resultados, algo que nos llama mucho la atención tiene que ver con la abstención, porque la participación en esta votación de Podemos fue del 15%, es decir, solo 3.225 personas votaron en esta votación para elegir nuevo secretario xeral. Eso significa que la abstención fue del 85%. Y aquí queremos hacer un pequeño paréntesis, un matiz que lo hace, por ejemplo, Pablo Echenique desde Zaragoza. Nos decía hoy que este 15% de participación existe si tenemos en cuenta el censo actual de Podemos Galicia, pero que ellos hacen una distinción entre los militantes que están censados en la página web y los militantes activos. Llaman militantes activos a aquellos que entraron en el último año por lo menos una vez en la página web de votaciones de Podemos. Y dice que si tenemos en cuenta el censo de los militantes activos, en este caso la participación hubiese sido del 49%, casi el 50% de los militantes activos habrían votado en esas elecciones. Aunque nosotros nos vamos a quedar con los datos oficiales, con los datos que tienen con relación el censo de Galicia, y vamos a hacer una pequeña comparación cuando se habla de la participación en las votaciones de Podemos Galicia. Vemos como la primera vez que fueron llamados a las urnas en enero del año pasado era para elegir secretarios locales y entonces participaron el 37% de los censados. Solo un mes después fue la votación para elegir a entonces Breogán Riobó como nuevo secretario xeral del partido. La participación entonces ya había bajado del 37 al 27%. Pero ojo, porque sigue bajando. El peor resultado, la peor participación de Podemos en Galicia tuvo lugar en noviembre del año pasado y entonces tenía que ver con una consulta para saber si las grandes ciudades querían integrarse en las mareas. Solo participó el 13% y ojo al dato, por ejemplo, en la ciudad de Vigo hubo un 90% de abstención. Ese fue el resultado de esas elecciones, de esa votación, y ahora tenemos la actual, un 15,8% de participación en estas últimas elecciones. Pero los que creen que esta comparativa, esta línea solo va hacia abajo en Podemos Galicia, están engañados, porque si nos vamos a los datos estatales vemos que pasa más de lo mismo. La primera vez que los militantes de Podemos fueron llamados a participar en las elecciones internas del partido fue en octubre del 2014, entonces se votaban los estatutos y participaron el 54% de los censados. Para censarse en Podemos solo hace falta entrar en la página web, pero para elegir, por ejemplo, a Pablo Iglesias solo votaron el 42% de los militantes de Podemos y seguimos bajando hasta llegar a este dato muy curioso, noviembre del año pasado. Entonces había una votación para saber si los militantes estaban de acuerdo con el programa electoral y ojo al dato, solo votaron el 3,9% de los censados, del 54% Fernanda al 4%. Bueno, Carmen Santos, é certo que vostede retoma a súa relación oficial con Podemos despois deste proceso, pero está preocupada por esta baixada na participación, nos procesos de participación nas convocatorias que fai Podemos? A ver, unha cosa é que os datos de participación sempre deben de mellorarse, porque é unha das grandes apostas que nós temos, que a xente participe máis en política. E, de feito, quería matizar unha cosa que comentades na reportaxe, de que
Ángela Rodríguez era candidata de Pablo Iglesias, esa é unha información errónea, non había candidatura oficial, e sempre o repetides, deberíades matizalo porque é incorrecto. Vale, ahora falamos de eso, pero... Sí, pero quería aclaralo, sí, porque ahora eso sí que non toca, ahora pero aclaramos queda todo, por pendente. suposto, todo o que se sea necesario aclarar, pero con respecto á participación... No tema da participación, sí que é certo que hubo unha pequena baixada, dependendo da votación, pois hai votacións que lle interesan máis á xente e votacións que lle poden interesar menos á xente. Tamén é certo que ás veces os procesos van tan rápido que moitas persoas nin siquiera se enteran de que teñen que votar. A mí me chamou moitísima xente que me quería votar e que se lle pasou o plazo. Pero como se enteraban ao principio? Porque ao principio a xente, unha ferramenta nova como era Podemos, a xente se enteraba. Bueno, porque ao mellor nun primeiro momento, de feito, os medios tendes moito que ver dependendo da publicidade que lle dades a estes procesos. Que raro, señora Santos, que os medios sempre... O cal está ben. Que raro. O cal está ben, non, eu non que penso que os medios teñades responsabilidade para ben ou para mal. Os medios ou desos medios e facedes o vosso traballo, todo o contrario, non o digo nese sentido. Pero que hai cousas que están encadenadas de cara á opinión pública. Nós tamén temos os nosos medios de comunicación, e, de feito, hai xente que hai cosas que ilusionan máis. Por exemplo, os datos das municipais, das secretarías xerais municipais, son unhas eleccións que, como están máis preto da xente das localidades, é máis fácil que a xente participe máis porque o ve máis próximo, porque é o tipo de política que está máis preto da cidadanía. Despois, hai medidas, por exemplo, o tema do programa, pois xa sabemos que costa moito que en España a xente lea os programas electorais e que se poda tomar unha participación activa niso. Ese é un reflexo da sociedade. Pero, ao final, señora Santos, estánse atopando cos mesmos problemas que... E nos datos... Bueno, pero pese a todo, nas nosas primarias, vota pese a todo, aínda que teñamos que mellorar os datos, moitísima máis xente que nos outros partidos. E, de feito, hai que distinguir nos inscritos, hai inscritos en Podemos, que realmente o que desperta inscritos nesta páxina, estar informados e recibir boletíns periódicos da nosa actividade. Pero mellor non están tan implicados en coñecernos a cada un de nós un por un, igual que as listas electorais, cando se concurren ás eleccións xerais, a xente non sabe os diputados que van integrando as listas dos distintos partidos, non teñen ni idea. Coñecen ao cabeza de lista e a 3 ou 4 figuras relevantes. É algo que temos que cambiar, é algo que temos que cambiar. Efectivamente, e nós estamos intentando cambiálo dende dentro. En calquer caso, tamén hai que aclarar que hai algúns partidos nos que o feito de ser militante é máis complicado, hai que facer un proceso un pouco máis complicado que simplemente apuntarse nunha página web. En calquer caso... Por suposto, eso dende logo. Queixábase vostede de que puxéramos a etiqueta de candidata oficial a... Non me queixo, matizo, porque é incorrecto. A explicación supoño que está clara, quero dicir, a xente efectivamente unha etiqueta que non que aparecer así nas papeletas, lóxicamente, pero se un se fixaba nas persoas que estaban ao redor desa candidatura, pois aparecían, por exemplo, os deputados que nestes momentos ten en Marea no Congreso dos Deputados. Eu non sei se iso, de algún xeito, darlle oficialidade a unha candidatura, non o pensa vostede? A ver, que me digas que sodes que era unha candidatura dos deputados, sí, é correcto. Pero os deputados, que me digades que é unha candidatura que foi respaldada a título individual por cargos de Podemos, é correcto tamén. De feito, é que hubo cargos que respaldaron a esa candidatura. Agora, que hubo un posicionamento dende a Executiva Estatal para dotarlle oficialidade a esa candidatura, a diferencia das de Claro que Podemos, é incorrecto, porque de feito Pablo este fin de semana en Barcelona, sin ir máis longe nun encontro con Pablo Echenique, precisamente manifestou públicamente o seu disgusto co posicionamento de certos cargos de Podemos nas primarias de Galicia, apoiando unha candidatura cando se estaba rompendo o acordo que eles tiñan moi claro de non apoiar a ninguén de maneira oficial para que as persoas que saíramos elixidas aquí fora polos nosos méritos, o noso histórico e o noso proxecto. Pois entón deixemos en que unha parte do aparato de Podemos apoiaba esa candidatura, así? Certas persoas individuais sí que apoiaban, sí. Por certo, que vai facer con esas persoas? Pensa integrar no seu proxecto político aquí en Galicia a eses deputados que estaban na outra candidatura? Bueno, Tonesa saliu elexido no Antón Gómez Reino, está no Consello Cidadán. Sí. Despois hai varios compañeros que estaban no Consello anterior, tanto dos que dimitiron como dos que non. Da división en bloque, me refiro. Sí. Despois hai xente que entra de novo, que formaba parte xa das áreas de traballo de ambas candidaturas, hai xente dos movimentos sociais,
E, dende logo, cando eu e a xente que me respaldaba na candidatura decidimos presentarnos neste proceso, era ca idea de arranxar as cousas e de cohesionarnos o que decían unha terceira vía de intentar arranxar estas pequenas desavenencias que podíamos ter ou, bueno, malos entendementos e que agora, con este respaldo tan grande e democrático, estamos todos de acordo que temos que remar na mesma dirección e poñernos a traballar en resolver os problemas dos galegos e en falar de sanidade, de educación e deixar o orgánico que realmente nos interesa a nós, pero a cidadanía aí fora, que son os que nos votan e nos apoian, están máis preocupados de que xa falemos do noso programa que destas cousas que xa están arranxadas. Bueno, estou rematando xa, vou enseguida dar paso aos meus compañeros de mesa para que fagan unha pregunta moi concreta, porque xa empezamos en mal de tempo, pero cousas concretas que quería compartir con vostede. É partidaria vostede de crear un partido instrumental chamado En Marea para concurrir ás eleccións galegas? En primeiro lugar, a mí non me corresponde tomar esa decisión, porque eso en Podemos, sobre todo nas decisións importantes, eso temos que facer un debate previo e ver como podemos consensuar cal é a mellor forma de concurrir, en ese caso, se hai repetición de eleccións xerais ou nas autonómicas. Falo das autonómicas en concreto, pero vostede vale, porque como se está falando tamén das xerais... Non, eu falo das autonómicas agora. Eu en concreto? Sí. Das autonómicas? Si, falo das autonómicas. Sabe que hai unha parte... Decía, perdone, que digo, sabe que hai unha parte desa confluencia que é partidaria de crear un partido instrumental que evite os problemas que, por certo, tivo En Marea para constituir grupo parlamentar. Vostede é partidaria de que se cree ese partido instrumental que aglutine a todas as patas dese movimento? Nós teríamos que estudiar a profundidade se esa nova fórmula garante que a xestión que ven a posteriori, se accedemos ao goberno da Xunta, vai a mellorar a nosa capacidade política, sí que estaría de acordo, por suposto. En crear ese partido instrumental. A responsabilidade, de todos modos, e conxunta, temos que decidir colectivamente. Temos que facer unha votación ou artellar algún mecanismo de participación, porque pouco importa a opinión de Carmen Santos. Eu solamente son a voz dos inscritos e da militancia. Coñece, ten algún tipo de relación política, lóxicamente, cos outros protagonistas deste novo momento político? Estou pensando nos alcaldes das Mareas, estou pensando en Yolanda Díaz. Cal é a súa relación con todo ese entorno político novo? Bueno, hai con persoas que teño xa máis rodaxe ou máis trato en común, como compañeiros da Nova, ou co alcalde de Santiago, con Martiño, pero a sintonía cos demais tamén xa iremos collendo pouco a pouco, porque nós tamén estábamos traballando moito no noso proxecto, estos tempos son moi veloces, estou segura que despois da campaña das Xerais, onde estuvemos traballando todos xuntos, pois nos vamos a fortalecer moito máis, porque queiras ou non, que a miña dimisión no verán, pois eu non estuve nas negociacións, nin estuve en todo este proceso, eu que estuve facendo campaña, axudando no programa electoral e facendo outro tipo de tarefas que son fundamentais tamén para o bo desenrolo tanto dunha campaña como dun proxecto. Bueno, unha cuestión concreta, antes facía ese matiz con respecto á candidata do aparato. É certo que estas eleccións, as das primarias de Galicia, foron as primeiras nas que non se aplicou esa fórmula coñecida como lista plancha, en función da cal, se un clicaba o nome do número 1, aparecían clicadas todas as demais. Cree que si Podemos tiver insistido nesa outra fórmula tan cuestionado por algúns nestes momentos, vostede non sería secretaria xeral de Podemos? No, nada ten que ver. A xente sabe perfectamente como vota. En Podemos, aínda que está costando crear este referente de participación diferente na selección dos cargos, a xente cada vez ten máis cultura democrática, todo o contrario, é que vamos avanzando sempre nese sentido, estamos mellorando sempre. Bueno, escoito a Gonzalo Caballero. Por favor, que as preguntas sexan concretas. Bueno, en primeiro lugar, darlle a noraboa a persoa elexida. Dende logo, eu quería facer un par de reflexións rapidamente. En primeiro lugar, é certo que hai esa tendencia de caída de participación dentro de Podemos, pero tamén é certo que electoralmente a tendencia é justamente a inversa, é dicir, cada vez ten participado menos xente, pero o resultado electoral ten cada vez sido máis forte. O cal quere dicir que este proceso social e político incipiente que leva 2 anos de vida está implicándose na sociedade civil dunha forma moito máis directa, moito máis clara que é a propia estructura orgánica que ten a organización. Ata certo punto, os nomes e as estructuras que ten a organización son intrascendentes, é dicir, o feito de ata agora do que Podemos Galicia, ou que Podemos Vigo, ou que Podemos Coruña, ten un papel menor e o papel se centraliza moito máis na xerarquía da organización.
Eu creo que iso ten algo que ver co que se preguntaba planteamento. Eu creo que tamén non ten gran relevancia o feito de onde se comunica, o feito de si Pablo Echenique o comunica dende Zaragoza. O que sí ten relevancia é que a organización Podemos en Galicia non teña unha estructura que faga o anuncio dos seus propios resultados electorais na propia enclave de organización. E isto terá que maduralo e facelo, é dicir, no momento en que hai calquer órgano político decisivo ten as súas estruturas nun territorio, pon de ter a posibilidade de establecer os seus órganos de decisión, os seus órganos electorais, os seus órganos de resolución. Igual que cando unha elección xeral sería absurdo que tivera que sair o vicepresidente do goberno para decir quen é presidente en Galicia, con a madurez da organización, así o faredes, inda que non o vexades agora, co tempo, non é o problema de que Pablo Echenique teña que ver, sino que co tempo en Galicia ten que ver. Eu iba a facer unha pregunta concreta. Desde logo, o resultado electoral ten unha clave que inda que ela o nega, é certo que o seu triunfo ten maior peso na medida en que é un triunfo tamén ata certo punto contra o aparato vixente, ou por lo menos contra o que ela plantexa certamente como cargos individuais que con posicións políticas no Parlamento se teñen posicionado noutra candidatura. O cal lle dá máis valor todavía a ese movimento incipiente. Eu quería preguntar se hai novas eleccións xerais, a organización de Podemos abrirá todos os procesos para elexir os próximos candidatos ás eleccións que se poderían celebrar no caso de que sexan en xuño dende cero, é dicir, habería renovación e novos procedimentos participativos para elexir todas as listas nas 4 provincias galegas, supoño que no Estado, o cal non sei ata que punto é tamén unha incerteza para os que teñen perdido hoxe o proceso electoral interno en Podemos Galicia. Enhoraboa de novo pola súa elección. Carmen Santos. Gracias. Bueno, en primer lugar, sobre a reflexión, sigo sin concordar, me parece irrelevante o de Pablo Echenique. E con respecto á pregunta, pois nós o que apostamos tamén nesta campaña era unha reclama das nosas bases, e que sí que queren votar os candidatos que concurren ás eleccións xerais, precisamente porque, como Podemos Galicia ten que ter autonomía no que é realmente importante, sí queremos votar aos nosos representantes de cara ás eleccións xerais. Porque iso é o que é realmente importante. Entón, se os candidatos que xa están agora mesmo nese proxecto de En Marea están facendo ben o seu traballo, van a ser ratificados na mesma posición que estaban. Son un exercicio democrático e que as bases reclaman, e de feito non lo amosaron. E non vai pasar nada, e iso é no que realmente temos que centrarnos, nas cousas importantes, e que aí é onde Podemos Galicia decisións, porque aquí hai unha confluencia propia que é nosa e a que temos que xestionar. Manolo Lago. Parabéns e sorte, Carmen, nesa tarefa complexa e apaixonante que dirixir unha relación como Podemos. Tens razón cando dis que a ciudadanía lle importa pouco as liortas internas, pero cando un te escoita falar ou ve o proceso, parece que a discusión, o debate e a diferencia entre as 3 candidaturas se centraba en cuestións organizativas e internas. Nese sentido, para axudarte a que se empece a transmitir en expresión política, non en debate interno, Podemos e o cambio en Podemos, existía algunha diferencia política entre as 3 listas, especialmente na definición da política de alianzas con outras forzas políticas? A lista que encabezabas ti, a de Ánsela ou a de Breogán, opinaban o mesmo ou aí hai diferencias de proxecto de como aliarse con outras forzas en Galicia ou no Estado? Bueno, a diferencia sustancial é que nós, por exemplo, sí que creemos que temos que dar continuidade ao espacio de En Marea, en todo caso, para incluílo na nosa consulta de como imos a concurrir ás eleccións autonómicas, ou se hai unha repetición das xerais, de que hai que mellorar a fórmula de En Marea, o espacio En Marea e as eivas ou as cosas que a militancia de Podemos se sinteu un pouquiño doída por como se fixeron as cousas e que nós creemos nun método moi democrático, moi limpo de primarias, de listas abertas, de transparencia na información, de ser partícipes do proceso, pois que non se fixeron, entonces nos non quita que ante o éxito electoral da fórmula En Marea, que foi refrendado por máis de 400.000 galegos, que creemos que hai que intentar apostar por ese espacio ou por a nosa marca. E o mellor, o proxecto de Ánsela Rodríguez e de Breogán Riobó estaban intentando reiniciar de novo o proceso a través dun novo movimento que hai das Mareas en Común, que é un movimento moi interesante e que hai persoas moi válidas das mareas municipais, que nos o que nos gustaría que se integren en igualdade con nos no espazo En Marea, se esa En Marea se fai máis democrática, e que creemos que probablemente nunha consulta sea a opción favorita da militancia de Podemos. Jorge Gurriarán.
Bueno, pois, eu, desde logo, moita sorte na resolución e no traballo futuro, e moitas gracias por escoitarnos. Eu quería facer unha puntualización do que dixo. Eu estou totalmente de acordo de que Galicia ten unha importante problemática en moitos sectores, en moitos ámbitos, e, por tanto, ten unha singularidade que merece o seu tratamento como tal. A min, a sensación que teño como galego é que o grupo, a coalición que se formou, AGE, Mareas e Podemos, e que ahora representa, de algún xeito, a Galicia tamén, no Parlamento do Estado, ten menos peso que Compromís, o sea, a que se formou con Compromís, a que se formou co partido de Ada Colau, e incluso a que se formou dentro do País Vasco. A mí me dá a sensación de que ten menos peso. De todos os xeitos, non vou por aí, é un problema que teñen que resolver. A miña pregunta é posible que se hai novas eleccións, ou incluso cara ás eleccións autonómicas, é posible facer unha forza cohesionada de verdade, porque, naturalmente, aguesas son, en principio, entre 10 e 14 siglas diferentes. Podemos e Mareas, que ainda non se sabe moi ben se hai siglas ou non, me parece que son moitas forzas diferentes para poñer en común. Ainda non sabemos os cidadáns exactamente o número concreto e as forzas que son. De todos os xeitos, é posible ter un peso específico importante, é posible a unión e caso de novas eleccións para o Parlamento, é posible ter grupo propio no caso de que haxa máis de 5 diputados? Nós teremos que ver, entonces, a fórmula do partido instrumental se é a solución a ese problema no caso de repetición de eleccións, que eso aseguraría, por exemplo, o grupo parlamentario. Con respecto á visión que se quere dar sempre de que isto é un conglomerado de xente que ten pouco que ver, é mentira. O sea, a xente que integramos este tipo de proxectos temos en común o 90% das nosas apostas programáticas e o noso interese na xente é de rescatar a xente de facer política para a cidadanía e que temos unha metodoloxía en común. Está desfocalizando demasiado na diferencia de procedencia cando realmente o máis importante é o que nos une. E que o máis importante é que nesos proxectos estén conformados por persoas competentes e decentes, que é o que realmente a nos importa e que é o que realmente a cidadanía lle importa. Julio Sequeiros... Se podría facer un partido non instrumental, sino un partido de verdade? Un partido da nova política? O partido para min da nova política neste momento Podemos, que é do que eu agora son secretaria xeral, e despois hai proxectos de confluencia diferentes que van a aportar unha unidade popular que xa se empezou nos concellos e que son unha gran ferramenta do cambio tamén no municipal e que nos iremos explorando distintas maneiras de como mellorar ese cambio político, porque Podemos é unha ferramenta, non un fin en si mesmo. Por lo tanto, é máis importante as medidas que vamos a adoitar e as persoas competentes e que teñen honestidade para facelas que realmente poñer tanto acento en como se chama ou en que forma xurídica, si funcionan, son as que se están establecendo. Julio Sequeiros, derradeira pregunta de Julio Sequeiros. Sí, mira, hay un general romano que le manda una carta a su amigo y le dice: enterado de tu victoria en las Galias, salgo inmediatamente en tu auxilio. ¿Y por qué digo esto? Antes de nada, enhorabuena. Pero ¿qué pasa? Que a mí me parece que el éxito fue muy ajustado, ¿no? Es decir, un partido nuevo, 2 años, un montón de corrientes y sacar solamente 52 votos contados a la segunda candidatura, cuando en principio una parte importante del aparato... 52 non, foron máis, No, yo por lo que tengo aquí apuntado son 1.214 que sacó usted, frente a 1.162 que sacó la otra. Es decir, a mí me parece que desde luego... o sea, yo no lo sé, pero una de las tareas que tiene usted por delante es intentar mantener, o sea, cohesionar y tener una hegemonía, hombre, un poco más visible, por decirlo de alguna manera. Bueno, pues esta pregunta que eu completo, perdón, Carmen, completo esta reflexión de Julio Sequeiros cunha última pregunta pola miña parte, que ten que ver co secretario xeral Saínte. Algo que lle recoñecer a Breogán Riobón?
Bueno, Breogán fixo un excelente traballo, pero sí me gustaría contestar a reflexión do compañeiro. Breogán é un valioso compañeiro, de feito a mí me escribiu, nada máis enterou do resultado. Breogán está aberta a estrutura para seguir traballando xuntos. De feito, nós estuvemos dunha maneira moi cariñosa durante a campaña en distintos actos, aínda que teñamos distintas opinións ou tuveramos as nosas diferencias. Ante todo, nós estamos aquí para cambiar as cousas e somos compañeros leais. E con respecto á xusta victoria, pois retomando a reflexión de outro membro da mesa, tendo en conta que eu non tuve en soporte mediático de cargos institucionais, que non tiña a visibilidade dunha deputada, que non veño dunha campaña electoral donde tuvo moitísima visibilidade, e tendo en conta que nin tiña os datos de censo, nin tiña a estrutura do partido de primeira man, como podían ter eles, que viñan dos cargos de organización e demais, eu creo que, dende logo, sí que creo que foi un respaldo bastante importante por parte da militancia de Podemos hacia min e hacia as persoas da miña candidatura que a conforman. Eu fago a lectura absolutamente contraria, máis en sintonía de outro membro da mesa. De todos xeitos, Carmen Santos, despois de escoitar esta última reflexión, realmente vostede non era o candidato oficial, e queda bastante claro. Non, eu non era candidato oficial, é que non había candidato oficial. A candidata oficial, o único que vos decía, efectivamente, é unha forma de entendernos todos, pero que acaba de quedar clarísimo. Eu non o podo resumir mellor que vostede. No. Candidato oficial é cando si sale a executiva de Podemos estatal dicindo a candidatura oficial é fulanita de tal. Está claro, non había ninguna CQP, nin había absolutamente nada. Está claro que nos entendemos. Eso non quita que a min non me apoyaron cargos institucionais e tamén porque eu pedín a eles que non quería que me apoyasen. En serio que creo que nos entendemos todos e en serio que eu comparto que estaba dicindo Gonzalo. Mayor mérito, queredes terxiversar un pouco o tema, pero bueno, gracias. Mayor mérito para vostede, porque hubo máis mérito. Mayor mérito para vostede. Eso por suposto. Claro, pues eso, aí estamos todos de acordo. Carmen Santos, nova secretaria xeral de Podemos en Galicia. Moitísima sorte, de verdade. A ver se temos ocasión de vernos frente a frente e seguir moi de cerca o que acontece a partir de agora con esta ferramenta que Podemos, que tantas cousas ten feito xa nestes 2 anos que leva formando parte das nosas vidas. Graciñas, unha aperta forte dende Arteixo. A ti, Fernanda, moitas Moi gracias. boa noite. Bueno, esta es unha das noticias da jornada, sin duda la elección de Carmen Santos contra el pronóstico oficial. Efectivamente, ha ido quedando claro durante la conversación que Podemos apoyaba otra candidatura. Parece que se van zanjando cosas que tienen que ver con la crisis que vivió la organización en las últimas semanas y que colocó a Íñigo Errejón en una posición muy determinada en la que parece que continúa. La noticia de hoy es una noticia rara, la noticia que tiene que ver con el Parlamento. La vamos a comentar, la vamos a poner encima de la mesa simplemente porque hoy la policía entraba en el Parlamento de Galicia. Saltaron todas las alarmas, finalmente era para un asunto particular de uno de los asesores de un grupo parlamentario de Alternativa Galega de Esquerdas. No tiene ninguna relación con la actividad política de este grupo, ni ninguna relación con la actividad de cada uno de los diputados de AGE, sino con algo que se le atribuye, que la policía le atribuye a uno de esos asesores, que por cierto era detenido ayer. Mientras sus señorías debatían en el hemiciclo, agentes policiales entraban en el Parlamento después de las 10 de la mañana para practicar un registro tras esta puerta, en la sede del Grupo Parlamentario de AGE. O que fixen é dar autorización para que se entrara nas dependencias do Parlamento nun sitio especificamente concreto. En una institución inviolable, es el presidente quien debe autorizar el paso de los agentes. Trátase dun traballador que está neste momento traballando nun grupo parlamentario. El trabajador es este hombre, Ramiro Santalices. Fue candidato de Esquerda Unida a la alcaldía de Santiago en 2003 e integrante de la candidatura autonómica en 2005 y 2009. Actualmente su relación era de empleado del Grupo Parlamentario de AGE. Está detenido y acusado de un delito relacionado con la tenencia y distribución de pornografía infantil. Un asunto grave. Tras reunirse con el presidente de la Cámara y el letrado mayor del Parlamento, Beiras compareció ante los medios acompañado por sus viceportavoces. La necesidad de poner un cordón sanitario. Que consiste en rescindir su contrato cautelarmente. Rescíndese a relación laboral a expensas do que acontece. Eso significaría que si logo acaba por resultar que hai inocencia, esa persona ten dereito a ser reintegrada plenamente, a ser reparada, pero o cinturón sanitario hai que poñelo. Todos los focos están hoy puestos en este grupo parlamentario que no acaba de encajar el hecho de que sus siglas aparezcan en la crónica de sucesos. Al grupo da Alternativa Galega de Esquerda
non ten nada que ver e ademais tampouco pode resultar mesturado con esta historia. Pode haber alguén que insidiosamente pois faga algo para que apareza implicado unha persona precisamente porque é traballador dun grupo parlamentario que está moi mal visto por el poder. Bueno, son hipótesis. Beiras reconoce estar molesto con el detenido por no haber advertido al grupo parlamentario de este registro que se practicó a instancias de su abogado. El caso está bajo secreto de sumario. Fuentes policiales sí han confirmado que ha sido el procesado el que se ha ofrecido a entregar varios efectos personales que tenía en su puesto de trabajo. Todo apunta a que se trata de su ordenador personal, que ya estaría en manos de los investigadores. Bueno, un asunto feo que tiene algún antecedente además, porque en el año 2009 esta persona era asesora de Esquerda Unida en este caso en el Ayuntamiento de Ferrol, y ya hubo algún tipo de incidente con asuntos similares, como digo, un asunto feo que hoy trastocó la actividad habitual del Parlamento de Galicia, que en ningún caso, por supuesto, tendría que estar dedicada a este tipo de asuntos. Vamos a hacer una pausa publicitaria, enseguida hablamos de papeles de Panamá y recibimos aquí a quién, pues a un asesor fiscal. Mira que se les están echando culpas en estas últimas horas, a ver qué nos cuentan.